O alcalde de Chantada, Manuel Varela, confirmou hoxe que seguen adiante as xestións para solventar o problema do vertido de augas fecais no río Asma, que onte sacaba a rúa a un bon número de veciños en sinal de protesta. O rexedor sinalou que, ainda que non hai confirmación oficial, é prácticamente seguro que a Confederación Hidrográfica se fará cargo desta obra, que se acometerá cerca do paseo fluvial, onde se completará a rede coa instalación de varias tuberías. Pese a que nun primeiro momento indicaron dificultades para financiala, todo significa que as conversas terán o seu froito, segundo Varela. Penso que se van a facer cargo deste investimento, que son pois, en torno a 22.000 euros. Serían 40 e pico si se se fixeran os 104 metros que se deberían facer, pero bueno, concretamente a obra de emergencia son 66 e logo que tan desde 66 bueno, pues hasta 104 eh, os 48 ou 50 aproximadamente que que se ve a través da cámara que está un pouco aplastado a, a tubería pero que van a facer desagüe perfecto non? todo faremos o ano que ven con fondos que libera a xunta de fondo de compensación medioambiental todos os anos e que, bueno, pues, vai a ser un investimento tamén de pues, pequeno, de 12 ou 13 mil euros. ¿no? Técnicos do organismo de Conca solicitaron que se lle envíe máis detallado o proxecto elaborado por Viacua e que xa lle fora remitido. Mañá chegará a Confederación a Ourense a petición para que con cargo a ese tipo de remanentes de diñeiro dos temporales se acometa tamén esta obra de emergencia. E, bueno, pues, se, si, se si van tan rápidos como da outra vez, estaríamos falando de oito días. Pero, bueno, entre oito, dez, quince días, pois pues que se debería estar traballando outra vez na zona de do paseo. Varela sinalou en que consistirá a actuación inminente, que sería a solución definitiva para este vertido. Con tres pozos novos que hai que facer, porque incluso un dos pozos estaba pois pues, do lado da lado do paseo, né? ¿no? entón, eso vai a eliminar, van a quedar os pozos todos do lado de aquí, e olle, vai se dar cobertura tanto ao saneamento como a auga que vertía das piscinas e que, bueno, os pues quedará susanada a avería. Podes ahora farán esos tres pozos eh, dous están feitos, pero bueno, repararánse de novo o que está do lado de lá, quítase para este lado e mete a canalización pois, pues, pola beira de aquí xa do paseo, por fora do paseo porque incluso algunha eh, debía estar por baixo do paseo. ¿no? Alguna concretamente a que conectaba Un, o pozo que está do lado do, lado do paseo co pozo de Iquín, bueno, pues, indudablemente pasará por debaixo do, do paseo fluvial. Eso quedará pues, todo do lado de Iquín e bueno, solventada a, a cuestión. ¿no? O alcalde referiuse tamén á concentración de protesta impulsada onte polos veciños. E a verdade é que decir unha cousa que teñen pues, toda a razón do no mundo, non? e fixos unha obra de emergencia cando fora o tema dos temporais. con esa obra de emergencia que xa desde fai unhos anos había unha salida directa ao río e se había taponado que non existía ese tipo de, de vertido. Pero, bueno, non sei con que criterio e sin decirnos nada, bueno, pois deixaron ese aliviadero que, e nos demos conta que había quedado ese aliviadero cando se inaugurou. No Concello veñen de recibir o escrito de finalización das obras de restauración do muro nestes días. Pero nese intre, desde que apareceu esta cuestión a primeiros de agosto, pois pues, tuemos en contacto primeiro con Viacua, que é a concesionaria das aguas de Chantada, e tamén ca Confederación, e hasta que puden falar co presidente da Confederación, concretamente eh, o mércoles da semana pasada, fai mañan oito días, pois non, solventamos, non solventamos digamos, o investimento que hai que facer e que tampouco é tanto. Non? Varela indicou que o vertido se produce en momentos nos que aumenta a cantidade de auga procedente da zona de Centulle. Tamén se producía cando hai abundancia de auga que ven concretamente pois, da miña parroquia, un, unha canalización de aguas que ven desde alá, que venen baixando hacia a zona alta de Chantada e que despois venen terminando a maioría delas mm, na zona na plaza do Buen Jesús e desde ali, bueno, pues pois van a ese colector e tamén se xuntan as da piscina, lógicamente non cando en, metía tanta auga, tanta auga bueno, pues pois en vez de vir todas polo tubo que o tubo sobra para que veñan por aí pero deixou, se non sei un momento deixar, se un aliviadero que no seu momento, insisto, cando se taponou xa nesta legislatura, deixouse de verter ao río, e agora esta, esta, empresa, bueno, pois non sei por que motivo, vería que había unha salida ao, ao río, deixaron a tubería, pero que non fai falta deixar, non?